O alcalde da pobra, Xosé Lois Piñeiro, asegura que se levarán a cabo as actuacións necesarias para reparar os danos do centro de saúde actual do municipio. Un dos principais problemas cos que conta son as infiltracións de auga e o deterioro da coberta. O alcalde mostrou a súa preocupación pola reunión que terá co conselleiro de Sanidade para falar do tema. Pois eh, temos pendiente unha segunda reunión eso para determinar que, eh, de que nos facemos cargo nos ou do concello. Xa, bueno, máis ou menos acordamos algunha cousa nesa visita e a ver hasta, ata onde chegan eles, non? Porque hai distintas problemáticas que unhas teñen máis fácil solución porque podemos facer xa a propia brigada e outras son máis máis complicadas, por suposto. O máis o máis problemático é a cuberta, non? E as infiltracións de auga. Piñeiro adiantou esta novidade antes de referirse á construción dun novo centro de saúde, un proxecto que se debatirá na Asamblea Vecinal que terá lugar no auditorio o día 3 de novembro e onde van participar representantes de diferentes colectivos, como arquitectos municipais, persoal da residencia de maiores, representantes da Asociación Amas de Casa e Ampas, ademais da oposición e todos os veciños que así o queiran. E en canto ao novo centro de saúde, pois estamos un pouco pendientes... Eh de facer unha, unha reunión, unha asamblea veciñal eh, que temos convocado para o martes 3 de novembro, a xoito e media, na que vamos a convidar pois a distintos eh, representantes da sociedade que nos parece que poden aportar eh, neste tema. Vamos a convidar a arquitectos e aparelladores que traballan no concello, para que nos den a súa visión desde o punto de vista urbanístico. Vamos a convidar aos propios traballadores do Centro de Saúde, para que nos expliquen como consideran eles que debe ser mellor se si, eh, coidar o actual eh ou facer un novo. Tamén o director da, da residencia e os traballadores que poden estar interesados da residencia de maiores. E tamén vamos a convidar seguramente pois a Sampas, a Más de Casa e outras asociacións que nos parezcan interesantes que poden aportar. Será aberto a participación de toda a ciudadanía e intentaremos eh, sacar unha postura común, polo menos, do que nos interesa. Trátase dun proxecto que non se contempla nos orzamentos da xunta para o vindeiro ano, pero que está pendente dos fondos FEDER que se formalizarán no mes de xaneiro do 2016.